De momento estamos traballando que as dúas plataformas de sempre, que son Festom e, e Clifford Festival, e de momento, e, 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 este momento recibimos novecent, sobre 900 películas. E 15 delas de son independientes, é dicir, hai películas de todo o mundo, prácticamente todo o mundo, pero sobresale moitísimas de España, de Brasil, de Chile e, e de, e de, e de Argentina cambiamos a cuantía dos premios, os premios subiron bastante, é dicir, estaban, eran mil euros a película, a película ganadora, eran mil euros, estar pasou a, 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 a 3000 mil, eh, as outras eh, tiñan un premio de 300 os outros, sei sí, trescentos euros, pasaron a quinientos, eh, este cine que lle chamamos de nacionalidades, agora queda en o primeiro premio, a película premiada, quedou en 2000 título en 2000 euros a, a película premiada. Vamos a montar un ciclo coas películas que falan do, do, do COVID-19. É dicir, recibíronse moitas películas. Logo tamén se nota moito o, o tratamento de, de rodaxe, é dicir, moi pouco exterior, sobre todo no cine sudamericano. Prácticamente está todo en, en, en rodado en interiores.